Bueno, él es Luis Leclerc y es una de las personas que más conoce sobre petroglifos en Ames. También es responsable de cientos de investigaciones sobre petroglifos y es parte de un colectivo llamado Adula, que se encarga de descubrir petroglifos en Ames, y que toda gente que trabaja allí es gente de la comarca de Santiago. Y no sé. Bueno, y esto. Moitas grazas. Primeiro quero empezar agradecendo que nos convidásedes a Manolo e o resto de profesores que nos convidaron a formar parte deste proxecto, deste interesante proxecto que fai que pensedes as cousas de outra maneira, que vos formedes de outra forma. Forma parte do interese da Rula o darlle unha volta á forma que temos de entender ou de aprender no mundo, a estar no mundo, no que nos desde o punto de vista da historia, da arqueoloxía, vemos que, por exemplo, vos sodes coñecedores de por exemplo, elementos como Altamira ou as covas patrimonio da humanidade, e en cambio moitos de vos non sabedes o que tendes ao lado da casa, cando son elementos que teñen un valor similar ou incluso superior e que vos sería o normal que aprenderades a coñecer o mundo e a evolución do mundo, a súa historia, a súa natureza, ademais, a través dos exemplos máis cercanos a vos. Entón, por eso estamos moi agradecidos de formar parte deste proxecto e esperamos que haxa moitos máis de aquí en adiante. Vou a facer unha pequena presentación sobre os petróglifos de Ames, que o noso colectivo se dedica á investigación da arte rupestre, principalmente, a súa difusión e divulgación. Non vou a entrar tanto nos problemas que hai, vos sodes conscientes de como están os nosos montes, como están inzados de eucaliptos, como en moitos casos non hai unha a través de imaxes os petróglifos que podedes visitar e que están ao redor vos, que están inmediatos a vos. O que vos aconsellaría é que tamén no momento que poidades os visitedes, sobre todo de noite, con xente como a nós, como o colectivo Arrula ou con calquera outro, porque a súa visita de noite é algo que sabemos que é moi especial e que sorprende a todos. Vou a empezar primeiro poñéndovos un vídeo a ver se vos engancha, que fixemos fai pouco con Compostela Rupestre, que é un proxecto de varios concellos, o Concello de Ames, Santiago, Teo, Brión e Valdodura, ca Deputación da Coruña, que están a traballar desde fai un par de anos a prol de poñer en valor este patrimonio da Idade do Bronce, da nosa prehistoria. Foi unha iniciativa que fixemos nós, que lle propuxemos nós que traballasen sen ter en conta os límites administrativos. E este é un primeiro vídeo que promociona este conxunto, este parque Compostela Rupestre.
Hai tesouros ocultos nas rochas que só podemos contemplar cando nace e morre o sol. 3000 anos antes da catedral, os poboadores das terras de Compostela gravaron nas pedras as obras mestras da arte prehistórica. Hoxe sabemos de máis de 150 xacementos en Santiago e comarca. É a Compostela rupestre, o pórtico da gloria da nosa prehistoria. De que nos falan os círculos concéntricos que hai en boa parte da Europa Atlántica? Simbolizan a auga da chuvia ou acaso son unha representación do sol? 4000 anos despois, a arte rupestre segue fascinando a millóns de persoas, con símbolos que atopamos en lugares próximos aos ríos. E a beira dos camiños ancestrais que fixeron posible a relación da Compostela rupestre con outras comunidades prehistóricas. As rochas tamén nos falan de dominación. Con espadas e alabardas forxadas a lume, armas coas que amosaban o seu poder, e escenas de caza que simbolizan a dominación sobre a natureza e os animais. A vida, os astros e os ciclos naturais, nuns trazos cuxos significados só coñecían os custodios do saber e das crenzas comunitarias. Auténticos santuarios rupestres, lugares de poder, unha forza telúrica que aínda hoxe nos atrae e nos leva a querer saber máis dos nosos devanceiros e de nós mesmos. Pode que aqueles artistas gravasen as súas obras soñando coa eternidade ou confiando en que algún día descubramos o seu significado. Só precisamos saber escoitar as mensaxes das penedas, que son as primeiras manifestacións artísticas da nosa terra. Obras de arte cuxo significado só nos será revelado cando visitemos os lugares máxicos da Compostela rupestre. Un mundo misterioso onde as rochas falan. Estábamos esperando 5 segundos para que non solapara o vídeo. Bueno, eso foi a parte divertida. Ahora ven un pouco de rollo. Espero non aburrirvos. Vamos a facer unha primeira introducción para que sepades o que estades vendo. Eu entendo que xa tendes certos coñecementos sobre a prehistoria, sobre a nosa prehistoria, sobre os distintos períodos, pero aínda así vamos a darlle un pequeno repaso para saber contextualizar un pouco cando se fixeron estes gravados, que son e demais, e despois pois xa pasaremos a ver unha pequena escolma dos petróglifos de Ames. Algúns deles xa os bichedes no vídeo, pero volveremos a falar un pouquiño sobre cada un deles. O primeiro, vamos a falar sobre que chamamos petróglifos. Os petróglifos son gravados feitos sobre pedra, pero feitos sobre pedra ao aire libre. Se diferencian para o seu estudo de aqueles gravados feitos sobre elementos que forman parte dun edificio
ou gravados no interior, e despois, ademais, tamén os diferenciamos polo período no que foron realizados. Os petróglifos foron realizados en períodos prehistóricos. Para saber cando foron realizados, pois se utilizan varias técnicas que falaremos máis adiante. Non hai datacións absolutas, como pode ser nas covas ou noutros lugares onde se pode aplicar carbono 14 ou outros métodos de datación en base a ciencias puras, pero se chega a ter certo coñecemento sobre cando foron realizados, sobre todo moitas veces a diferenciación entre petróglifos prehistóricos e gravados históricos vai a ser cando detectamos que os históricos están realizados como un útil metálico, entón van a ter un suco determinado. Todos estes elementos teñen a máxima protección que a nosa lei establece para o patrimonio. Na realidade, pois, esa aplicación pois é bastante laxa e non é real esa protección, e na práctica pois estamos a sufrir un grave deterioro de todo este patrimonio, e en moitos casos a súa total desaparición, en moitos casos sin chegar a coñecer estes elementos. Sobre quen realizou estes gravados, no caso de Galicia sabemos que a gran maioría deles foron realizados na Idade do Bronce. En ese período, que a finais do Neolítico, é cando estas comunidades que habitan o noroeste galego, o noroeste peninsular, pois sabemos que estas comunidades cada vez van a ter un control ou un maior dominio sobre a natureza, cada vez teñen máis coñecemento sobre a agricultura, entonces son capaces de sacar máis recursos da natureza, e isto vai a levar a que haxa un excedente que se vai a poder repartir entre as comunidades e ao mesmo tempo unha especialización. Entonces, si no Neolítico se coñece como a revolución da agricultura, a Idade do Bronce podese entender como a revolución comercial. As comunidades van a relacionarse entre sí mediante vínculos comerciais, e ao mesmo tempo eso vai a levar un intercambio de coñecementos, e ao mesmo tempo tamén unhas influencias mutas e un intercambio de crenzas e incluso de formas de expresión, como estes petróglifos. Ao mesmo tempo tamén nese período se vai a producir unha xerarquización da sociedade. Si no Neolítico se falaba de sociedades moi igualitarias, non había da sociedade que estuvera por encima do resto, pois neste caso van a aparecer xerarquías vinculadas ao uso da forza, ao dominio da forza, e ao mesmo tempo tamén xerarquías vinculadas ao coñecemento, ao dominio do coñecemento, que serían eses chamáns, artesáns ou sacerdotes. Como realizaban estes gravados? Pois con unha pedra, con pedras, sobre todo pedras máis duras, seixos. Neste caso o exemplo é un exemplo inglés, donde sí que teñen escavados bastantes xacementos de arte rupestre. Entón, o primeiro que se producía, se facía, era un debuxo con un carboncillo ou algo similar. Sobre ese debuxo etiqueteaban toda a contorna, todo o elemento, e con posterioridade o que facían con unha pedra máis granítica, similar a que é de soporte, por abrasión lle daban esas formas que coñecemos agora, que son esos sucos moi puídos. O suco é o debuxo feito na pedra, para entendernos. Con respecto a que período foron elaborados, xa é o que vos comentaba. A maior parte dos estudosos do tema consideran que comeza a realizarse a finais do Neolítico, na última etapa do Neolítico, falamos do terceiro, segundo milenio antes de Cristo, e o período álxido de grabación vai a ser nesa Idade do Bronce, na Idade do Bronce inicial, é dicir,
1800 a 1400 a.C. aproximadamente. Son datas orientativas debido a eso, a dificultade de que se trata de elementos que están ao aire libre, entonces as datacións sempre van a ser indirectas, non vamos a ter datacións absolutas de cronoloxía. Pero na actualidade pódese decir que a maioría dos autores coinciden en que se trata de un longo período de grabación, é dicir, se gravaría desde finais do Neolítico ata casi a idade do ferro ou ata inicios da idade do ferro. A idade do ferro, dos nosos castros, é onde van a empezar a modificarse xa de unha forma máis evidente para nós ou a nosa paisaxe, que a aparición deses castros, etc. Este caso, o que falaba das relacións comerciales e demais, non só se gravaron en Galicia, en toda Galicia, sino que a nosa arte rupestre forma parte de un fenómeno máis global. Estaría englobada dentro da arte esquemática do occidente europeo. A finais do Paleolítico se produce na arte a nivel xeral en toda Europa e en Oriente un proceso de esquematización, é dicir, os deseños e as figuras que se están a gravar cada vez posúen menos detalles, son máis simples. Este fenómeno vai a plasmarse en distintas formas de expresión por todo ese territorio. E unha parte deles é a nosa arte rupestre, que está moi vinculada ao fenómeno megalítico que coñecedes, que é o das grandes mámoas e dolmens, e que nestes últimos anos é unha das vías de investigación máis interesantes. A diferenza desa arte esquemática na arte esquemática ou na península, temos unha dualidade que é a arte atlántica, que é os nosos petróglifos, e habería unha maioría de arte esquemática peninsular que estaría feita con pinturas e estaría gravada non en rochas ao aire libre, bueno, sí, ao aire libre, pero en abrigos rochosos, é dicir, con unhas certas diferencias de elección do lugar para gravar. Agora mesmo tamén é moi interesante o estudo de onde está a fronteira, ou se realmente non hai unha fronteira entre esa arte esquemática peninsular e a nosa arte atlántica, que é algo máis singular. Máis singular, pero non tanto. Este sería un mapa onde vedes os distintos conxuntos principais, máis importantes de arte rupestre de Europa. Vedes en Noruega Alta, Tanum en Suecia, aquí está o Val de Boine en Irlanda, Gabrinis en Francia, Bretaña francesa, Valtamónica en Italia, o primeiro lugar patrimonio da humanidade, un sitio de arte rupestre, e o Val de Coa. Son lugares con moita arte rupestre, de moito valor, con distintas características, é dicir, algúns deles teñen unhas datacións ou uns períodos máis amplos. O Vale de Coa ten elementos paleolíticos, con elementos do Neolítico, do Calcolítico, da Idade do Bronce, pero que son os principais focos, e a gran diferenza entre estes elementos e a nosa arte rupestre é que a gran maioría destes elementos, bueno, non todos, son patrimonio da humanidade, teñen unha protección, unha divulgación e un traballo detrás que non teñen os nosos petróglifos. Os nosos petróglifos pertencen a esta subfamilia que sería a arte atlántica, donde temos exemplos, o elemento de que máis personalidade sería os círculos concéntricos, e temos elementos en Northumberland, en Inglaterra, nas illas británicas, Cornwall, Yorkshire, que os fixades son exemplos de círculos concéntricos, eles chamanlle crabs and rings. Incluso moitos autores chegan a falar de arte galega, consideran algúns autores que esta arte foi levada polos galegos cara as illas
inglesas. Os exemplos destes círculos concéntricos, que aí non se ve moito, pero nas illas do Mediterráneo, en Cerdeña, na zona de Suiza, Carsena, próxima ao foco da Valcamónica, no Valesa en Italia, incluso no sur da península en Huelva, os Alaugares, sería esta estación, e a nosa arte rupestre. Este é un exemplo de Laxe das Rodas en Cotobade. E a nivel galego, tendes aquí un mapa da distribución, un mapa limitado, porque se limita simplemente a recoller aqueles puntos catalogados, aqueles xacementos catalogados, aproximadamente 3.350 estacións. Na actualidade coñecemos, directa ou indirectamente, se coñecen aproximadamente 5.000, poderíase decir como 5.000 xacementos de arte rupestre, unha gran cantidade, sobre todo con unha gran variedade, que non que en moitos casos non están catalogadas, pero por deficiente funcionamento da nosa administración. Se partía fai 20, 30, 40 anos de que a maioría da arte rupestre estaba vinculada ás Rías Baixas, a ese núcleo da zona das Rías Baixas, pero nos últimos anos, grazas a traballos de... Isto non se ve mal, aquí esta zona, grazas a traballos de colectivos como noso, sobre todo iniciativas de xente de forma altruísta e voluntaria, pois teñen aparecido novas zonas que fan pensar nunha maior distribución da arte rupestre. Serían a zona de Carnota-Muros, a zona que traballa a xente do Grupo de Arqueoloxía da Terra de Trasancos, a propia zona da comarca de Santiago, que ata fai poucos anos era considerada unha zona marginal ou límite xa da arte rupestre, pero que sí que é certo, que sigue sendo certo, é que a distribución da nosa arte rupestre é costeira, e canto máis nos metemos cara ao interior vai a disminuir a variedade e o número a variedade de motivos, tanto a variedade de motivos como o número de xacementos, funcionando sobre todo a gran dorsal galega, que sería aquí esa zona montañosa que divide ambas zonas, un dos límites naturais desa distribución. En canto a que o que se gravaba, aquí teríades un cuadro tipolóxico que xa ten os seus anos, pero que ilustra ilustrar bastante ben as variedades. Teríamos dous grandes grupos, un primeiro que serían os motivos xeométricos, motivos dos que descoñecemos que o que se está a representar exactamente. Hai moitas teorías, máis ou menos plausibles ou máis ou menos razonadas, pero a súa clasificación se establece sobre eso, sobre o descoñecemento de que o que se está a representar. E despois teríamos un segundo grupo que é o dos motivos naturalistas, que serían aqueles motivos nos que sí que con certo grado de certeza somos capaces de identificar que o que se está a representar. Serían os cervos, animais, non só cervos, sino tamén cabalos, montas, serpes, persoas, antropoides, cazadores, figuras, ídolos cilindro como este de aquí, que aparecen despois nos axuares das cámaras megalíticas, armas. Aquí teríamos unha das primeiras grandes diferenzas con esa outra arte atlántica, sobre todo das Illas Británicas, nas que só teñen este primeiro grupo de motivos xeométricos. É dicir, parece ser que hai un proceso de evolución distinto, e mentres en Galicia síguese a producir cada vez máis petróglifos e se varían os estilos e os motivos, nas Illas Británicas deixase de gravar e non se gravan animais, nin armas, nin outro tipo de animais, armas e antropoides principalmente. E por último, antes de empezar a ver xa os petros de Ames, que é o que significan? É unha das preguntas que nós tratamos sempre de evitar nas charlas, pero que tratábamos ao principio de evitar, pero que agora xa afrontamos ao principio para que a xente libere un pouco a cabeza
e pense un pouco máis pola súa conta. Hai múltiples teorías, non temos a Pedra Roseta ou o libro de códigos que nos permita identificar que o que significa cada un dos motivos ou o que... Entón, vai a ser moi complicado chegar a ter certezas absolutas sobre eses significados, pero sí temos certos coñecementos sobre eles, é dicir, a repetición e a búsqueda de gravar sobre a pedra, que falaba o vídeo de que semella que buscaban que esta a súa mensaxe se perpetuase no tempo, a procura dun mismo estilo e de gravar uns mismos motivos cunha separación de miles de kilómetros entre eles, e demais fainos saber que estamos diante de unha serie de coñecementos vedados a nós, pero fundamentais para as crenzas e para a cohesión social desas comunidades da Idade do Bronce. Hai múltiples teorías para algúns dos motivos, falaban algúns o vídeo de os círculos concéntricos, pode semellar cando tiramos unha pedra ao río e empeza a facer eses círculos concéntricos, a vinculación da auga ca fertilidade, incluso como un túnel para comunicar con máis alá, sinais de apropiación do territorio. Nese momento empezan a domesticar a natureza, entonces tamén senten a necesidade de marcar o territorio como propio frente a outras comunidades. Seguramente moitos deses lugares funcionarían como lugares de cohesión ou de relación entre distintas comunidades, onde farían os seus pactos de non agresión cada X anos, onde comercializarían, onde intercambiarían parella, bens, etcétera, etcétera. E tamén sabemos que estes lugares en moitos casos tamén están vinculados ao coñecemento que tiñan astronómico, o coñecemento das estrelas. Para estas comunidades era fundamental coñecer o movimento das estrelas, xa que eso lles iba a permitir controlar o tempo, é dicir, saber cando chegaba a primavera, cando era máis eficiente sementar, cando é máis eficiente recolectar, etcétera, etcétera. O que permitiu esa evolución e esa revolución que falábamos tamén comercial e incluso tecnolóxica. Aparecen as primeras armas, etcétera, etcétera. E, por último, por que os consideramos importantes? Para nós, e para xente como nós, son un símbolo identitario do país. Se moitos de vos non visitachedes un petróglifo en boas condicións, seguramente todos coñecedes que é o que se está a representar aí. É dicir, parece que existe certa inmediatez, é dicir, calquer galego sabe cando lle dibuixan un petróglifo que eso é un petróglifo, sin ter que coñecelo directamente. Entón, para nós é un símbolo identitario do país e son fundamentais para o coñecemento do noso pasado. Ese período no que foron realizados é fundamental para entender como evolucionou a nosa sociedade e que somos, por que chegamos a ser o que somos agora mesmo. Ademais, é un foco con unha forte personalidade propia e con un gran valor estético de moitos dos seus motivos. Por iso non entendemos que lugares similares sí que teñan esa protección como patrimonio da humanidade, esa consideración. En cambio, nós estamos aínda loitando por conservalos ou por evitar que desaparezan antes de coñecelos. Pero as empresas, administracións, etcétera, saben ese vínculo que temos como comunidade cara a estes símbolos e os empregan con logos, bancos, etcétera, etcétera. Isto é unha das causas que fixo que o colectivo Arrula se conformase como asociación, xa que son xacementos que son moi sensibles, están ao aire libre. Un lume, un eucalipto que arda encima de unha laxe implica que cambie a composición química desa superficie ao cabo de 1, 2, 3, 4 anos
estala simplemente a superficie, estala e desaparece o petrógrafo, desaparecendo algo propio noso que ten 4.000 anos e que se atopa, por desgraza, nos lugares máis perigosos do noso territorio poden ser esos montes inzados de eucaliptos. E, ademais, non só os lumes, sino tamén accións vandálicas, os proxectos eólicos, a apertura de novas pistas. Sobre todo estamos vivindo, se en Galicia non se ten vivido mellor un proceso tan profundo de industrialización, ahora estamos vivindo un proceso de mala industrialización, é dicir, estamos acabando cos nosos recursos naturais, explotándoos dunha forma nada racional e nada sostil. Temos esos exemplos dos eólicos que os van a inzar ata en lugares insospeitados, os eucaliptos que xa non sabemos como facer para domesticalos, para controlalos, etcétera, etcétera, etcétera. Polo que entendemos que se deben normalizar unha serie de medidas periódicas para protexer estes bens. E ao mesmo tempo divulgalo, xa que o que non coñecemos é moi complicado defendelo e, sobre todo, aprecialo. E agora xa pasamos a facer un pequeno repaso sobre os petróglifos do Concello de Ames. Cando nos empezamos, en 2013 foi, cando nos constituímos como asociación, no Concello de Ames existían catalogados, me parece que eran 13 petróglifos aproximadamente, 12-13 petróglifos, falo de memoria. Na actualidade, me parece que estamos a falar de case 40. Non catalogados, sino coñecidos. Hai en proceso de catalogación como 16, 17, no que seguimos a loitar cas administracións para que nos fagan caso e cumplan cas obrigas legais que teñen. Ese moriqueque que vedes ali sería unha moura, ou entendemos que é unha moura, unha representación antropomorfa, antropoide, é dicir, intentan buscar as similitudes humanas. Neste caso, eses dous brazos con tres dedos e demais, fai no máis perceptible. Son varios motivos similares que podemos atopar na Peneda Negra, tanto na Peneda Negra como en Monte Castelo. A distribución territorial da nosa arte rupestre da comarca, agora estamos falando de casi non, 160 petróglifos coñecidos, apementos coñecidos. Se distribuye fundamentalmente en dous grandes núcleos. O núcleo do norte, que comparte Ames e Santiago, sería a zona de Besa da Rula, o Val de Villestro, Figueiras, e polo lado de Ames a zona de Ventosa, a parroquia de Covas, e incluso a zona de Auga Pesada. Hai xacementos por outros lugares, pero aí habería un núcleo principal, e un segundo na zona sur, no Monte Piquiño, e na zona de Monte Cornide, no Concello de Teo. Polo que respecta á zona de Ames, isto foi unha das causas que motivou que, como se chama, que motivou que lle presentásemos ás administracións a proposta de traballo de Compostela Rupestre, porque os fixades, os petróglifos non entenden dese límite administrativo que está marcado en verde, que marca os límites entre concellos. Aquí agora veredes uns pequenos exemplos. Empezamos cas coviñas, que serían os motivos máis simples, eses buratos feitos na rocha, que teñen certa mala fama, porque en moitos casos é moi complicado saber se é produto da natureza ou é un elemento feito polo home, é dicir, antrópico. Este é un exemplo que tendes pegado ao núcleo de Bertamiráns, que é o Pedregal, onde vedes esas coviñas que en algúns casos están relacionadas entre sí por sucos moi diluídos. Monte Grande, tamén veredes varias coviñas de distintos tamaños e formas. Valindo en Piñeiro.
Este o tendes cerca tamén de Bertamiráns, entre Aldea Nova e Bertamiráns. Está pegado ao pé dun camiño. Agro da Chan, que tamén serían coviñas, sobre uns afloramentos que teñen certas formas que recordan a forma de unha persoa deitada. Neste período os dolmens moitas veces estaban acompañados por menís, por figuras erguidas que recordaban a forma humana. Aquí unha alineación moi sinxela de 3 coviñas en Montegrande, tamén no entorno de Aldea Nova. Aquí teríades un exemplo de un motivo histórico, unha cruz. Se vos depois vemos algún suco, ou se recordades os sucos do Pedregal, da primeira, que moi esvaídos apenas se ven, a súa forma do perfil sería unha forma en U. Neste caso é unha forma en V de ter sido feito con un útil metálico. Casa do Piñeiro, aí vemos moi diluídos unhas coviñas con un círculo, unha delas con un círculo redor. Capeáns, en moitos casos, neste caso é un afloramento que está xusto nunha liña de alta tensión, e o grabador o que parece que lle chamou a atención esa pía natural do medio, e ao redor dela gravaron estas alineacións e estas coviñas, hai ese triángulo de 3 coviñas unidas por sucos, etcétera, etcétera. No lateral, suele ser tamén bastante habitual, no lateral dese afloramento que destaca bastante sobre o terreo, hai gravados 7 ou 8 cruces. En moitos casos, unha vez se perde a memoria de que significan estos gravados e demais, a cristiandade, as comunidades xa de épocas históricas, o que fan é cristianizan esos lugares gravando cruces e así facendo unha apropiación deses lugares e intentando dese xeito eliminar ese posible culto pagán que en moitos casos continuou ata épocas históricas. Rego das Pías en Agrón son pequenas pedras, en moitos casos son pequenas pedras porque os canteiros isto se gravou fai 4.000 anos, neses 4.000 anos posteriores os canteiros estuveron extraendo a pedra e sobre todo lles gustaba o mismo tipo de pedra que lles gustaba aos gravadores, o granito de gran moi fino, moi compacto. Entón, moita pedra está desaparecida. Entón, en moitos casos o que estamos vendo é a ruína da ruína, para entendernos. Algúns de vos seguramente estudiou no colexio de Bentín, está a 20 metros do colexio, nese escampado que ten unha torreta xusto encima. Parece que dá a sensación de que o que se fixo foi acolmatalo de terra, é un afloramento bastante máis grande. Dá a sensación de que pode haber máis motivos que non sean só estas coviñas e estos sucos que diluyen cara abaixo. Aquí hai unha posible representación dun puñal, non sei se vedes aquí un trianguliño, e sobre todo porque o afloramento sigue moito máis por debaixo da terra. Realmente para nós o normal nunha sociedade avanzada, ademais, sería que se invertise en excavar este xacemento xa só pola proximidade que ten a un colexio e a utilidade que podería ter como recurso educativo. A fonte de Buceleiras, que é unha pedra reaproveitada, pode ser, ou que se gravasen estas coviñas en época posterior, é algo que nunca saberemos, pero que é unha pedra exenta. E agora empezamos xa cas combinacións de círculos concéntricos, está echando monte, que está nos montes de Tapia. A pedra da nave de Bugallido aparece no vídeo e é realmente unha laxe moi interesante, moi fácil de acceder a ela, está pegada a un camiño e agora o monte está limpo
e destaca sobre todo polas súas dimensións, é dicir, ten unha forma moi cóncava, moi convexa, perdón. É dicir, o gravador aproveitou a forma da pedra para gravar os círculos concéntricos e darlle esa dimensión. Aí está a vista cenital, non se aprecia tanto. O petróglifo de Oca, que é un dos primeiros estudados na zona, e dos poucos que están sinalizados. Ahora me parece que xa non, porque vamos a darte un pouco máis rápido. Outra pequena coviña un círculo ao redor no campo de golf, o de Firminstans, que está tamén ao lado dos Cabaceiros, se coñecedes esa zona. Estos son petróglifos exentos, os dous da esquerda están no Museo do Castelo de San Antón, apareceron na zona de Troitosende. O da dereita atopámolo nos en Cortegada, na aldea de Cortegada, e está depositado na capela da Peregrina. Este é un petróglifo desaparecido que vos convido a que procuredes, que está no Monte de Tapia, en Lavanquiños. Temos esta foto dos anos 50, 40-50, paradeiro descoñecido. Este outro, Liñaredo, tamén desaparecido, feito polo mesmo autor, Ramón Sobrino Lorenzo Ruza, que traballou nesta zona durante bastantes anos. E a xoia de arte rupestre do Concello de Ames sería a área arqueolóxica de Ventosa, que limita co Concello de Santiago, donde teríamos a Peneda Negra, considerada como a laxe de maiores dimensións con gravados de Galicia, unha das máis grandes, e ese cervo grande que vedes aí era o cervo ata fai 10-15 anos, o cervo situado máis ao norte de toda Galicia. Ahora mesmo se coñecen nesa laxe son un total de 5 cervos, pero bueno, xa como elemento natural moi interesante e como elemento artístico tamén. A diferencia entre velo de día e velo de noite, e incluso de día aí se está vendo moi ben porque está mollado. Isto sería o calco que hai, según Sobrino Lorenzo, isto Peña Santo, hai diferencias entre autores para que vexades. Estos serían aquel exemplo que falábamos da Moura, isto outra das que aparece, según un autor ou outro, Enrique Campo ou a Peña Santos. Esta é a foto da que vimos da que vichedes o debuxo, a foto nocturna. Isto é a fotogrametría, é un das técnicas que empregamos para catalogar estes xacementos. Campo Redondo, que quedaría un pouco máis arriba, máis diluído, moi erosionado, pero tamén interesante. Unha posible representación dunha serpe, donde apenas se ve, pero pode ser unha cabeza enroscada sobre si mesma. Este desaparecido, que é o de Monte Castelo 1, Monte Castelo 4, un dos últimos que apareceu moi cerca da croa do castro de Monte Castelo, que é un castro moi interesante, pero moi alterado por construccións. E Monte Castelo, que vos convido a visitar porque está a 20 metros da estrada, é moi fácil de visitar, e que realmente é un dos poucos petróglifos que podedes visitar incluso de día e visibilizalo moi ben. Isto sería un deseño de Enrique Campo que fixo a principios do século pasado, Sobrino Lorenzo que fixo nos anos 50, con diferenzas entre eles. E de novo eso, si vedes varios exemplos dos motivos de Peneda Negra e Monte Castelo, donde pensamos que o que se está querendo representar é unha figura antropoide, seguramente unha divinidade femenina, unha moura, ou como le queramos chamar. E bueno, e eso era un vídeo que vededes a través de como se chama, de internet, si queredes, que é un pequeno vídeo de Monte Castelo. En principio, pouco máis, casi dar por finalizado. Si queredes facer algunha pregunta, pois eu encantado. Espero que non tervos aburrido moito e que polo menos que irades coñecer máis, ou cando iades falar de que hai visitas e demais, pois saibades que o que poderíades atopar si vides.
Moitas gracias. Sí. O recreo non se compite. Cando nos deixa salir o recreo, se queremos alguna pregunta, cando nos deixa salir.
Bos días a todos e todas, tanto as persoas presentes como as que estades a escoitar dende as pantallas das clases. Hoxe temos o prazer de ter connosco a Xosé Ramón López Boullón. Na actualidade é profesor de secundaria e traballou anteriormente como lingüista na TVG, no Parlamento e tamén como técnico no proxecto Toponimia de Galicia, da Xunta. É membro da Asociación Galega de Onomástica, coautor do xogo Atopando Compostela e autor da toponimia de Ames. Monografía número 5 da colección Terra Nomeada da RAC, actualmente preparando nesta colección a toponimia de Santiago de Compostela. E dito isto, deixábamos vos con Xosé Ramón, a quen agradecemos a súa presenza con ese agasallo. Empezamos con o agasallo. Pois moitísimas grazas polo agasallo. Non sei se compre descubrido para evitar tempo despois da sesión, pois o comparto con vos. Ben, o que nos trae hoxe aquí pois é a toponimia. Supoño que ademais estades a facer algún traballo ao redor dela, con ela, porque é unha realidade que temos o noso carón, coa que podemos aprender moitísimas cousas. Creo que o título do proxecto que estades a facer, que ao son da oralidade, creo que a toponimia favorece totalmente a lingua oral, o contacto coa lingua, coa fala, a través do que a propia lingua expresa e deixa testemunha no noso territorio. E por iso eu o que vou a comezar a facer, tendo un pequeno guión, centrándome un pouquiño nunha zona concreta do concello de Ames. É un ben patrimonial, está amosando un itinerario antiquísimo, fundamentalmente medieval, en relación co camiño a Santiago, pero moito máis anterior en virtude de que este camiño faise sobre os itinerarios e as vías romanas moitos séculos anteriores. E, polo tanto, temos aí, como acaba de ser a sesión anterior, un patrimonio arqueolóxico, un patrimonio arquitectónico, un patrimonio etnolóxico, antropolóxico, científico, pero tamén ese patrimonio non material e inmaterial que é a toponimia. E a toponimia é clave para entender o pasado e o presente de calquera lugar, e en concreto do concello de Ames, quen foron os seus poboadores, cales as estruturas habitacionais, a estrutura administrativa, como aproveitaron a terra e a auga, e cal era o seu modo de vida, cales as súas vías de comunicación, e todo canto se creou e se identificou no seu territorio. Este é un parágrafo co que introduzo pois o libro que se mencionou antes, que é Toponimia de Ames, o volume 5, o número 5 da colección Terra Nomeada da Real Academia Galega. Falamos de territorio, por tanto, entonces temos que deternos un pouquiño en tratar de comprender o medio no que nos imos desenvolver, no que se atopa a toponimia. Collín algunha referencia para que, se queredes aproveitar a presentación para realizar calquera traballo posteriormente, de José Ramón Menéndez de Luarca sobre a construción do territorio, diferentes frases que nos van a conectar e nos van a dar esa visión do que é o territorio no que nos movemos. O territorio comprende o espazo ao que non escapan as actuacións humanas, polo que constitúe o soporte sobre o que se estratifican todas as intervencións ocurridas ao longo da historia. O territorio considérase como unha linguaxe cos significados se expresan a través dunhas regras específicas. Cando se estudia o territorio, estudianse dúas dimensións, a dimensión espacial e a dimensión temporal, que ocorreu nas épocas e como se foron superpoñendo os diferentes períodos nese territorio. Que marcas, que sinais nos está deixando a toponimia para sinalarnos esa realidade espacio-temporal.
E noutra das frases di que hai que descifrar o significado desas pezas que compoñen a estructura territorial na procura do tempo perdido. É importante o componente espacial para reconstruir o sucedido nas coordenadas espazo-temporais. Que aconteceu? Anteriormente aparecía na sesión os elementos arqueolóxicos megalíticos importantes do Concello. Son os topónimos, precisamente, os que nos invitan, nos están dicindo que hai nese territorio. E, polo tanto, son elementos identificadores do territorio que nos están falando de que aí hai unha pegada arqueolóxica. Son moitos, é moi rico o Concello de Ames na cultura megalítica, como quedou claro na sesión anterior, e os nomes nos revelan esa realidade. O que levou que moitas persoas que estudaron esa realidade se guiaran precisamente polos topónimos, polos nomes de lugar. Aí temos Mámoa, temos Tapia, ainda que se fixo alguna introspección no caso de Mámoa non se chegou a nadar ou a topar algún vestigio. Comentaba algún veciño da zona cando eu recollín en Ames que parecía que aí nos anos, hai 20 anos ou así, se fixo unha introspección, apareceron algúns tixolos, pero nada determinante, pero sí que se presente o topónimo do lugar, Mamo, non? Outros moitos, o caso de Castelo, o caso de outros lugares ou montes, o caso da Nave. Conviría, ademais, que non só nos quedáramos con ese. Temos, por exemplo, vamos a falar despois nese itinerario do punto de partida no Concello de Teo, do Castro Lupario, pero o nome do Castro Lupario xa ten unha lenda, ten unha tradición histórica, está moi estudado en relación precisamente coa lenda da traslación de Santiago de Compostela a Santiago de Compostela do Apóstolo, pero hai outros nomes que ten o Castro, como veremos despois, que evidencian que aí hai algo. Un deles é Eira dos Mouros, ou Castro dos Mouros, ou Monte dos Mouros, e que a palabra Mouro nos está identificando esa lenda mítica que leva aparellada os castros dos guardiáns de tesouros que son os Mouros. Ben, vamos a continuar e vou dicir que xa directamente unha cuestión que aparece en todos os estudios de toponimia, de microtoponimia, dos topónimos menores, aínda que o libro que eu fixen de Ames tiña en conta a microtoponimia porque eu recollí no proxecto de toponimia de Galicia a maior parte de Ames, parte de Teo e todo Santiago, as 28 parroquias de Santiago de Compostela. Temos que ter en conta unha cuestión, e é esta segunda idea que vos teño aquí, que os topónimos e os nomes de lugar son elementos importantes porque forman parte do noso patrimonio cultural, humanizan o medio dotando de memoria compartida. A función que ten un topónimo é unha función identificadora en primeiro lugar para recoñecerme no territorio como individuo nun asentamento poboacional en virtude tamén da orografía, que elementos circundan desde o punto de vista orográfico ese asentamento, a orografía, os montes e os regos fundamentalmente, e os cauces dos ríos, que son os principais elementos importantes nos asentamentos humanos. E iso ven ao longo dos séculos sendo compartido de xeración en xeración. E hai moi pouca modificación. Pode haber un porcentaxe grande de topónimos da época latina, do tránsito do latín vulgar a lingua galega como lingua romance, e pode haber outros que veñan de períodos anteriores da época sueva ou da época romana ou da época prerromana, como ben sabedes, se estuda en secundario. Ben, o seguinte pareceme clave, sobre todo cando facemos un traballo de campo e saímos a identificar, a recoller toponimia. E algún de vos, algún curso de vos xa fixo este traballo. Só o camiñar podese percibir a beleza do camiño en sí, a extensión da paisaxe agraria nas súas marxes, o
Un percorrido pausado pasa pola detención dos povos, a observación detida da edificación, desde a máis significada a máis humilde, así como a charla distendida con aldeáns sobre os nomes dos lugares, os seus significados e tradicións. Con isto vamos recoller lendas, vamos recoller moitísima tradición oral e vamos nós tamén a recuperar a lingua, que en moitos casos a situación de uso da lingua demostra que se está perdendo. Entón, grazas a este traballo é unha forma tamén de recuperar non só a toponimia, senón tamén a lingua oral, a lingua falada e usada. O Camiño de Santiago constitúe un peculiar exemplo de paisaxe cultural caracterizado por unha extensión continental. Cruza gran parte da Península Ibérica e se ramifica por Europa. É unha perduración milenaria. Ante tal diversidade espacial e cultural, os seus trazos definitorios atópanse na peculiaridade do feito peregrinatorio como modo de percepción da paisaxe. O Camiño de Santiago é unha invención. É, por lo tanto, un territorio intelectual, creado, pero tamén é un territorio simbólico, que remata sendo un territorio cultural. Aparece vos aí reflectido esa realidade histórica sobre as vías na Península Ibérica do itinerario de Antonino e na marxe esquerda tedes o que nos ven cara ao Concello de Ames, que é o camiño portugués coas vías que unía Brácara Augusta con Lucus Augusto, principalmente. Hai outras vías de conexión e temos topónimos que se repiten. O curioso é que temos topónimos que se repiten e que atopamos realidades con topónimos exactamente iguais que aquí na Galicia, que están tamén en Portugal, por exemplo. Na vía que une Astúrica Augusta con Brácara Augusto repítense topónimos como Angueira, a Paradela, xusto ao lado de Angueira. Vai haber unha Angueira, vai haber unha Paradela. Que función realizaban eses lugares para cambiar as bestas, para parada, albergue, tiñan que ser chans, tiñan que ter unhas cualidades do terreo para poder avanzar no camiño e alcanzar a meta final, que estaba a ben poucos kilómetros, neste caso, con respecto á Angueira que temos no Concello do lado. Ben, facendo así un pequeno comentario, mas se queredes facer algunha pregunta tamén a podedes facer. A evidencia máis clara que temos é que a parroquia, a única parroquia afectada polo Concello de Ames é Biduído. Ben, é certo que agora tamén o Milladoiro ten a súa propia parroquia, pero ata aí ben pouco a parroquia do Milladoiro estaba tamén pertencía a Santa María de Biduído e, polo tanto, é Biduído a única parroquia afectada, porque esta parroquia pertencía anteriormente á xurisdicción do Siro da Rocha. Ben, hai dous datos que vos poden ser útiles para comprender a pertenza a este señorío, que son que o catastro de Ensenada revela no ano 1752 e en parte do 19, mesmo despois de crearse o Concello no ano 1835, que Biduído segue aparecendo como parroquia rural. Xa vos digo que hasta hai poucos anos a xente que vivía aquí nesta urbe ou cidade dormitorio pois tiña que arranxar os seus papéis na parroquia de Santa María de Biduído. E vamos ir directamente ao que é a toponimia. A parroquia de Biduído ten 14 aldeas, pero as afectadas directamente polo camiño e polos microtopónimos con os que deixa a marxe dereita, a marxe esquerda, ao leste e ao oeste, son Biduído de Baixo, Casanova, o Milladoiro, Algo, a Moniña, Paramiño, se se quere, por extensión, e Raíces. Se vimos en dirección contraria, podedes apreciar no mapa por onde vamos a entrar. Vamos a entrar por Eusebe, Vila Eusebe, un antropónimo e que marca, dentro das motivacións que máis abundan no Concello de Ames, que son os nomes dos posesores, os propietarios das terras. Entramos por Vila Eusebio, do nome Eusebius, pasamos
cara, se vos fixades, a Pedreira, deixando o Río Tinto, entre que o camiño vai directamente por Río Tinto. Non sei se hai se houbera algo para marcar aí, o que vedes, se vedes aí no mapa, que é un pouco, non está moi claro, a liña amarilla, a liña que está pola esquerda da vermella, da vía principal, da estrada principal, vedes un camiño en amarelo, que é o que a aldea de Río Tinto, que colle o nome polos minerais ou polo acordo propio do río, e se converte en entidade de poboación. Pasa pola Pedreira. A Pedreira é claramente identificable, un topónimos, hai topónimos que son máis transparentes e outros que non son tanto, e moitos deles é moi aventurado dicir cal é a súa orixe e o seu significado, se non temos unha testemunha documental dese topónimo que nos dé unha pista do que pode ser, que é un dos casos que vos vou comentar a continuación. Da Pedreira, que ven da palabra petraria, diríxese cara ao Mondelo. A Mondelo hai dúas interpretacións entre os filólogos, entre os lingüistas e os da toponimia, un que a orixe proindoeuropea, a raíz monte, mundelos, e despois a raíz gótica, mund, que aparece, o mont, que aparece en moitísimos topónimos en Galicia, que co significado de protección. Rene Mundus, Rei Mundus, Astra Mundi, en padrón Astra é o composto xermánico Astra Immundus, e hasta hai pouco as cábalas ou as interpretacións do topónimo eran Extra Mundi, fora do mundo, se interpretaba como extra, o nome, o topónimo persoa Astra, e Mundus, a forma Mundus como mundo. Ben, pois os topónimos están suxeitos tamén a ese tipo de literaturas, a ese tipo de ficcións, e moitas delas pois van quedando depositadas pois como lenda ou como unha característica máis dese topónimo. Do Mondelo pasamos hai unha casa, ademais, que marca, hai unha casa ali que marca precisamente como se chama esa zona das terras, xusto onde cruza o río, na ponte que cruza o río, ten unha casa posto con uns azulexos ali o Mondelo. Pasamos a Lamela, un nome tamén común en Galicia, sabemos perfectamente, transparente, o que é enlamarse, o que é a lama, que leva asociado ese sufixo diminutivo ela. Son moitos os sustantivos galegos de orixe prerromana, con carácter xeral, porque foron moitas as tribus que houve, que se ligures, que se ostriños, que se moitas, non? Entonces se soe coller, e nos libros de texto tamén se soe coller, non, ese carácter céltico en moitas palabras, pois a palabra camisa, a palabra cervexa, a palabra lama, non? Normalmente son deses poboados prerromanos, non? Que existiron no territorio. Despois estaría outro, pasa máis para adiante, creo que se ve no mapa, que este de aquí arriba, que é Cascande. O topónimo Cascande é moi atrevido, sen, como vos digo, entrar na cuestión documental, se non temos unha testemunha documental, que é a casa, e probablemente esconda detrás del pois o esquema cas máis apelido, Canda, non? Candus, Casa Canda, igual que sucede noutros topónimos do Concello de Ames. O caso máis exemplarizante sempre é o caso detrás do Instituto, o Centro de Educación de Alibarouta, o camiño que vai a Castrigo, non? Casa Teodricus, Castrigo, un Casa Teodricus. Eu cando recollín a toponimia nesa zona, a xente estaba convencidísima de que Castrigo era unha deformación ou unha sonorización de castrico, dunha especie de diminutivo de casa, non?
cando que está detrás este esquema, Casa de, Casa Teodoricus, con un nome tamén ben antigo, indicando o posesor. Ben, chegamos a Casa Nova, tamén é moi transparente, hai moitos tipos de casas no concello de Ames. De Casa Nova, se nos fixamos polo... estábamos aquí, pasamos por aquí, as raíces, e xa a Casa Nova. Neste tramo vese a parte que afecta despois entre a Grela e o Milladoiro, e entramos nun lugar que le chaman o Rodullo, o Redullo, coa harmonización vocálica, o retrúpulo, do latín retrúpulo, do verbo redollar, cultivar a terra por segunda vez, ou cando brota o cultivo por segunda vez. Aí vos indico a atestación documental para que vexades a importancia que teñen estas cuestións para determinar a orixe e o significado dun topónimo. Di, agro que se dice de Rodullo, sito o lugar de Paramuíño. Está atestado nun documento da Catedral de Santiago de 1586. E de aí chegamos a Pena Mosqueira, tamén é moi transparente, o que indica a realidade que ten esa pena, pois que non necesita siquiera ningún comentario. Se é verdade que o Concello de Ames ten moitísimos, que se podría facer un traballo moi interesante sobre todos os topónimos que teñen como radical ou como lexema a palabra pedra, e todas as variantes que hai sobre a palabra pedra. Temos Paramuíño, que ten unha das formas derivadas de Petra, forma Petra do muíño, Paramuíño. Temos a forma pera, temos pera enviduído, temos pera fita, pera tallada, tamén na zona de Agrón. Temos todas unha diversidade de toponimia en relación coa pedra que ofrece múltiples variedades. Na entrada de Bertamiranos, por exemplo, hai un lugar que non está concibido como entidade, por tanto non forma parte do nomenclato de entidades de poboación, que é Paraxó, que é un diminutivo, Petraiolo, e que se tratan, por exemplo, noutros libros da colección, porque se dá no caso do Concello da Estrada e noutros concellos. Ben, o caso da Grela, o caso da Grela é moi significativo, ese diminutivo de Gágara que o sufixo ela. Eu vivín no Milladoiro 10 anos, vivín aquí no Milladoiro 10 anos, non había nada disto, había por aí polo Agro do Cura, máis ou menos pola zona alrededor da ermida da capela, e había catro nomes, porque identificaron cando construíron, os constructores iban construindo, a medida que construían íbase facendo o Milladoiro. Despois vamos ver un plano aéreo de 1950, un voo aéreo de 1950, e vamos a ver como encaixa perfectamente na estrutura do terreno pois todo o que temos agora de urbanización no concello. Teríamos tamén entraríamos nun lugar que xa existía, que foi unha das primeiras urbanizacións que se fixeron aquí no camiño da Grela, precisamente indo cara a Grela, que é a urbanización Millalar. Despois a continuación tamén a das Mimosas, pero aparece ese topónimo, que tamén hai que ser moi cauto, porque sen esa documentación necesaria o que nos parece que é un derivado de millo, outra vez sexa unha alteración de millarado, como hai outros moitos microtopónimos en Ames, como Millaredo, Millariza, Millarada, etc. E depois está o Milladoiro, e aí xa non ten nada que ver con Milla, como ben sabedes, que é outra cousa que vamos comentar máis allá. Bueno, vamos a deixar un lado todos os que quedan atrás, que podría ser importante ver a conexión que teñen no propio camiño, pois os que deixamos atrás no Concello de Teo, no Concello de Rois, na parroquia de Ribasar, que están lle dando forma, están lle dando sentido, por dicirlo así, ao que é o camiño, non? Bueno, pois aí
en algún momento podemos recurrir a estas referencias, que son estas, que vos aparecen aí, con toda esa cantidad de información, con nomes a maioría transparentes, en relación co que ocupan hoxe os terreos de cultivo de monte que ocupan hoxe. Un topónimo que non se sabe certamente a que se pode referir, ainda que temos algunha atestación documental, é o propio de Raíces, o lugar de Raíces xa no noso concello, no concello de Ames. Parece que ten o plural da palabra raíz, do latín radique, pero vemos que aparecen testemunhas escritas como a radique de monte, a radique en castro, a radique en montes maiores, como que está un lugar que está na raíz ou situado ao pé dun monte, ao pé dun castro. Se nos deixamos levar pola literalidade, temos ese antecedente que acabamos de falar, do castro do Palo. Pero, ao mesmo tempo, existe na documentación antiga moitos textos notariais que nos falan de bens raíces. E na cadea onomástica dos apelidos aparecen sempre as persoas localizadas como de raíces, que pode ser un elemento que vinculice precisamente esa realidade como raíz, como esas propiedades que algunhas persoas teñan neste lugar. Ben, por comentar así algúns, ahora, conforme vamos vindo cara aquí, cara ao Milladoiro, tramo final do camiño, pois aparece vos Bouciña, un diminutivo de Bouza, da palabra latina Baltea, que, como todos sabemos no léxico común galego, as persoas de fala tradicional coñecen perfectamente o que é unha bouza, que é un matorral. Aparece prado, aparece areeira, aparece lacuna, xa no latín, pero lacuna é unha palabra de orixe prerromana, que se toma o latín a través desa palabra, e a xerreira, que aparece aí tamén con alteración, probablemente pode ser unha xurreira, unha escorrentía, algo relacionado a eso. E aí puse unha interrogativa, se me daba por facer ou traicionarvos un pouco, facervos unha pregunta e preguntarvos, sendo un nome bastante transparente, todos sabemos o que é unha areeira e de que palabra deriva, supoño que me saberedes dicir, de que palabra provén, que palabra está detrás dese topónimo que nos queda xa un poquinho máis aí no camiño portugués. Alguén sabería dicir? Non? Que palabra está detrás dunha areeira? Ou que area, non? É moi común, utilizámolo na lingua común. Ben, aquí temos a visión do tramo do camiño, sen nome ningún, desde Raíces, pasando a Grela e chegando ao Millalar e a Fonteleira, ali onde está Mobles Compostela, na parte de atrás, antes de iniciar o último tramo do camiño pola travesía do Porto. Ben, temos aí tamén outros exemplos habituais na toponimia de Ames, como a revolta, ese cambio brusco que fai, que dá un camiño nun territorio, fundamentalmente un monte, un camiño que vai a outro lugar, na proximidade de outro lugar. Reguiño, regueiro, repetido de tres maneiras, as portiñas do reguiño, pilón do reguiño, o monte do reguiño. A palabra camiño está moi presente en Ames, vese perfectamente, podes estudar perfectamente en Ames os camiños antigos, o camiño a Porto Mouros, pola zona da Meixenta, o camiño dos Arrieiros, onde estaban as tabernas antigas, onde facían pousada os camiñantes, os arrieiros cando levaban as mercadorías dun lugar para outro. Dicir que a toponimia nos está evidenciando toda esa realidade. Hai camiño dos arrieiros, hai camiño portugués, hai camiño da misa,
lóxicamente xa con unha estructura da sociedade dependente da parroquia e do culto cristiano, o camiño da misa, o camiño dos difuntos, na zona de Loureiros, na zona de Covas, non? Bueno, alguna imaxe para ilustrar o propio camiño, un elemento que agora se utiliza como sendeirismo, como lugar de encontro, como vos dicía antes, de encontrarnos con esa paisaxe cultural que nos deixa o camiño. Ben, chegamos á Grela e como antes estaba posto tamén no itinerario inicial, pois non sei se alguén é deste lugar, hai algún entre os presentes que sexan aquí da zona da Grela, de alguna destas urbanizacións. Sí, a casa de tua avó. Como lle chama a tua avó? Di a Grela ou a Grela? Di así como todo xunto ou fai pausa? Fai pausa, non? Está moi asentado tradicionalmente, por eso se estandarizou o topónimo como a Grela, non? Unha especie de aglutinación, pensando que se trata dun artigo, igual que no caso do nome da comarca, do corónimo a Maía, non? Que hoxe se utiliza a Maía, non? Cando ven de a Maia, dun elemento prerrománico que significa cauce do río. Bueno, pois iso o temos aquí ao lado, non? A xente tamén, como vai transmitindo ese topónimo as xeracións seguintes, pois tamén vai quedando esa realidade. No letreiro, no rótulo da carretera, pois aparecía esta realidade, non? Pois aparecen moitos outros topónimos da realidade galega. Un dos máis coñecidos é o caso de Grove, o Grove. Temos aí nomes como indicando alturas, hai moitísimos que indican altura. É un lugar que ten zonas moi altas, o concello. E aquí temos unha que se asoma ao camiño portugués que é o Cotón. O Cotón que é, pois nada, ven esa palabra de cúbito, non? O cúbito, a forma que ten suave, un outeiro. Se entrades nun dicionario a ver a definición, pois vos vai definir así, como coto vegetal despois da corta. Vale. Chegamos xa polo camiño, xa estamos chegando ao Milladoiro, a esa famosa rotonda feita aí pola que cortou, pois, como fan as infraestructuras, non? Levarse por diante moito terreo e con el, pois, a veces moitos elementos de patrimonio, mesmo material, como muiños, fontes. E aí temos o Milladoiro, esa parte final do camiño que nace precisamente a partir do culto ao apóstolo, a partir da que vos comentaba antes da Invenio do sepulcro en Compostela no século IX, e que fixo traer milleiros de camiñantes antes de entrar nese territorio gravado do Xiro da Rocha na memoria, e noutra época que foron as revoltas ismandiñas, non? Que ahora se pode ver o castelo da Rocha Forte pois nas ruínas do que foi sobre todo a segunda revolta, a batalla dos nobres contra a Igrexa. Ben, tedes aí no plano como aparecen os nomes e asociado, porque había un nome anterior que se sigue conservando no Milladoiro, que é o lugar de Seidón. Aparece no tombo de Celanova, atestado tamén para outros lugares, con unha posible orixe árabe, de onde tamén viría o Seidón de Orbes. Ben, aí vos aparece un mapa de 1950, donde vos aparece tamén a realidade toponímica cartografada, con outros dos nomes e algúns probablemente que non existen ao maior hoxe ou non estandarizados. Temos o caso da Pena Mosqueira, que tedes aquí, que xa falamos del. Temos o caso aquí de Seidón,
o lugar máis antigo do Milladoiro, que a partir dos miliarios e as marcas romanas marcando as distancias ás súas mansións principais, e no entorno do Silo da Rocha pois construíron máis milladoiros. Que ocorre? Que o milladoiro no que vivimos, ou no que estudades, os que estades aquí e os que están nos outros centros, pois recoñecerán, converteuse en urbe, ou en vila, ou en pequena localidade, pero na realidade xeográfica do territorio ao redor de Compostela, da mansión, dunha das mansións principais que hubo en Compostela, no que se chamou o territorio da Seconia, está precisamente pero hai 4 máis, hai 4 milladoiros máis, e todos en relación con vías de comunicación principais. Está no Monte Gallás, na parte baixa do Camiño Real, hai milladoiro no camiño que une con Fisterra, ese camiño, esa variante que sempre se fai buscando o Finisterre, xa na tradición como facían os romanos nesas vías, buscando a adoración ao sol, a fin do sol, e como as vilas romanas orientaban os asentamentos en función da saída e da posta do sol, pois se reflítese tamén nesa viaxe das vías que eles construían. E na vía do Finisterre temos na zona na parroquia de Figueiras, non sei se coñecedes, en Sarela de Arriba, incluso había un cruceiro ali que desapareceu, que o sacaron, era o Alto do Milladoiro. Hai unha visión tamén da catedral espectacular, se ides por unha pista que hai unha aldea que se chama Sarela de Arriba. Temos un milladoiro tamén na vía principal, na vía norte, o camiño inglés, na altura da Finsa, polo que é por detrás do polígono do Tambre. É dicir que hai varios milladoiros, e hai moitos milladoiros na toponimia, pero este acadou a categoría de poboación, de entidade de poboación. Vedes como aparece Viduído con V, ata hai moi pouco, ata hai ben pouco, cando me tocou a min facer o traballo de recolleita de toponimia, había un párroco moi servicial, pero o que poñía o documento era con V, por lo tanto, que lle quixéramos poner con V era un atentado sacrílego. Ao contrario pasaba con Bentín, que temos ao lado, que durante moito tempo sobre Bentín ou Mesón do Vento houve moitísimas interpretacións erradas, no caso de pensar que ven de ventos, de conventus, dos vieitos, ou pensar que por iso é con V, ou pensar que ten relación co vento, e hai algúns que sí e outros que non. Ventosa ten relación con vento, probablemente un ventureira que hai por aquí tamén teña relación con vento, senón unha alteración de outra palabra. E Bentín ven dun Vila Valentini, tamén dun posesor. E estamos rematando xa. Se queredes facer algunha pregunta, ou trouxemos tamén sobre este ou sobre calquer outro topónimo do Concello, pois preguntadesme sen ningún problema. Aquí vemos a ermida da Madalena, que justamente eu do lado da lá era onde eu viví 10 anos, entre a Estivada de Castelao e o que chamaban o Agro da Madalena, que o Agro da Madalena realmente estaba moito máis para na zona do polígono. O polígono, por certo, se entrades na páxina de Toponimia de Galicia e poñedes un milladoiro e vades buscando que poñedes poñer os topónimos como os aparecía aquí nas que eu vos seleccionei, visualizar os topónimos. Se entrades na parte de milladoiros vos aparecen os topónimos todos que se perderon, porque ao polígono puxeronlle nomes de árboles, como ben sabedes. Bueno, unha realidade que viñeron facendo en moitísimos espazos urbanos, tanto polígonos como áreas urbanas. No caso das Fontiñas pasou igual, no caso das Fontiñas vese como derruban aldeas a carón do Viso. Bueno, pois é o que perdemos tamén, non? O que se leva con eles. Se non fose porque se cartografaron ou temos testemunha en algún documento da súa existencia. Ben, aí tedes, por exemplo, un plano de concentración parcelaria
Afortunadamente, ao pasar, as propiedades xa non eran señores os que tiñan os terreos e que explotaban os cultivos, pasa a ser a propiedade das persoas. Os mellores documentos cos que imos traballar e cos que unha recolleita de campo valiosa son os que podedes recoller. Antes aquí o compañeiro falouvos da grela, nas partillas que teñen na casa os vosos avós e os vosos familiares, donde aparecen especificados os nomes deses terreos, desas súas propiedades. É un elemento importante na documentación para testar a existencia e pervivencia dese nome. Que vedes como está repartido. O caso da concentración parcelaria foi un elemento que provocou a perda de moitos topónimos porque organizaban todas as leiras por polígonos. Entón quedaban con un nome xenérico para o polígono, cando dentro del hai nomes máis concretos. Aparecen moitos casos e só a realidade da xente que ten eses datos nas súas partillas de como se chamaba esa leira en concreto. E foi o que pasou, por exemplo, co monte. A moita xente perdeu a identidade co monte, que antes estaba perfectamente identificado, saben que teñen unha leira porque a herdaron, pero queda un nome xenérico e só onde están eses nomes nas súas partillas. Este é o tema en relación como afecta a organización territorial e as actuacións no territorio a toponimia. E, bueno, tedes aí. Esta é a marxe toda do milladoiro que se fixo, porque primeiro se executou na vía principal, no camiño a Pontevedra, desta beira daqui, na que estamos agora, e hai non sei cantos anos, pero non moitos, a construción pasou a facerse do lado abaixo. Este sería a parte do lado de abaixo, con todos os seus nomes. Non sei que si conservan. Milladoiro en xeral, os nomes das ruas consérvaos con prácticamente os nomes que había anteriormente a construción. Nesa parte, e nesta tamén, xa non no polígono. Bueno, aquí tedes un bo, se vos fixades na... xa remates, que facedme a preguntas que tirades. Aquí vemos como no monte, vedes como aquí despois mete aquí abaixo, coñecedes ese sitio que hai aí unha fonte, un pilón, vemos por aquí a estrada que cruce para este outro lado e aquí xa é onde estamos nós. Vades como va facendo o terreno, como se foi aproveitando, precisamente se encaixou a construción do milladoiro nese territorio. Vedes perfectamente aquí, se seguides a línea de edificios e vemos como vai toda esa estrutura. O bo de 1956 é milladoiro na actualidade. Visualmente creo que nos dá prova de todo o que se construye e como se aproveita precisamente o que o propio terreno está marcando e identificando. Vemos aquí outra imaxe, xa a partir de aí xa pertence tamén outra vez a Cado, e aí os últimos exemplos do que é a zona na que estamos agora. Ponteleiras, de fontes tamén estamos identificados moitísimas fontes como elementos concretos do patrimonio, as fontes, a fonte do Picho, a Fontiña, as Pontelas, os diminutivos, as Ponteleiras, etcétera. Aí temos, por exemplo, o Cruceiro da Magdalena, temos aquí a Estivada de Castelao. A estivada é unha palabra que ven precisamente do labor que se fai no monte, de roturación, besar o monte, facer a estirpata, que sería a palabra originaria da que nos ven a nosa estivada, por iso é con B. O Agro da Magdalena, o Agro do Cura, sempre nas parroquias hai o igresario, que son os terreos que pertencen
que pertencen ao cura. Ali en Barouta, en Ames, aparece un nome moi antigo que non se sabe, probablemente un nome de posesor, un Danilus ou un Darius ou algo así, porque parece un nome que é de ir de abaixo, de arriba. Bueno, son curiosidades que haberá que ir tamén vendo que testemunho nos están deixando. Eu tratei de buscalo na documentación, aparece na documentación como tal de ir, pero non dá claves para, podemos presupoñer, para poder decir o que sucede. Bueno, e aí xa chegando ao Linde, aí no camiño que vai pola travesa do Porto, aí temos a Jaldra Chan, probablemente unha instalación de Gándara, un terreo inculto, cheo de pedras, un pedregal, acompañado esa da realidade do terreo Chan, de forma composta, agro do medio, que se mantén no rueiro de outros como pardiñeiros, paretinarios, igual que pardiñas en Laraño, para tinas, bien. Bueno, a localización tamén é importante. Vedes aquí que temos a palabra outeiro, pero temos tras do outeiro, e tras do outeiro localizado de arriba, de abaixo. Son localizadores na forma antigua, os adverbios perdidos en desuso, pero que se manteñen na toponimia, como o caso de Susu, a Susana, está de Ourense, Yusu, de abaixo, que se conserva na documentación, pero que na toponima vemos como se mantén nalgúns nomes. E aquí xa a forma común, arriba e abaixo. Detrás, por un lado, no propio topónimo, atrás, a indicación que está atrás do outeiro, porque o outeiro debe estar por aquí, e, bueno, pues penas con seus nomes, como pena mosqueira chea de moscas, pues esta a pena do Moucho. E a pena do Moucho recollín en Pegariños, unha pena que xusto queda por detrás, xusto onde empeza a obra do Cardenal Quiroga Palacio, o Cardenal Guerra Campos, o Cardenal que era aquí de Ames, non? Aparece a pena do Moucho e unha lenda, unha cantiga que me cantou a señora que me indicou os nomes do lugar, non? Poema que tamén recolle Rosalía de Castro. Esa cantiga popular recolle Rosalía de Castro nun poema. Bueno, e aquí chegamos, non? Chegamos ao final, ao lugar desde o que o Milladoiro adquire a categoría de monte de expresión da alegría, da outrella, como Monte do Gozo fai do outro lado, de chegar ao final do camiño. E aí, bueno, pues, hai un traballo do Concello, da Xunta, da Sociedade de Desenvolvemento Comarcal, que era onde traballábamos nós cando estábamos no proxecto Toponimia de Galicia, e traballábamos sobre fotografías aéreas, que era xa un luxo poder dispoñer dese material para recoñecer o territorio e ir polas parroquias a recoller directamente sobre as fotografías aéreas. Pois aparecen tamén moitas lendas e tradicións vencelladas ao camiño. Por lo tanto, estamos nun concello, estamos nun territorio cargado, como vedes, de cultura. Volvo a repetir, para rematar, que só o camiñar pódese percibir a beleza do camiño, sí, e a extensión da paisaxe agraria nas súas marxes, un percorrido pausado pola detención nos povos, observación detida da edificación, desde a máis significada a máis humilde, así como a charla distendida cos aldeáns sobre os nomes dos lugares, os seus significados e tradicións. Eu convido-vos a que sigades percibindo esa beleza e seguindo o son da oralidade a nosa memoria colectiva e que se siga mantendo a sigades levando tamén como fixeron con vos os avós e os vosos pais aos que veñan con vos en vindeiras xeracións. Así que, máis nada, se queredes facer unha pregunta pola miña parte, este simplemente foi unha zona, un curruncho de todo o que podemos comentar do Concello de Ames.
Hai algunha pregunta? Sí? En que parte de Ames hai maior concentración de topónimos e por qué? A ver, maior concentración de topónimos sempre vai estar determinado por as cuestións orográficas e demográficas, non? Non che sabería dicir unha parte concreta de maior demografía de toponimia, pero todas as que canto máis próximas aos asentamentos ou como se van marcando os asentamentos de poboación, todo o que está ao redor deses asentamentos de poboación, todas as zonas de cultivo, e canto máis distancia hai a eses asentamentos de poboación, nas zonas do monte van collendo nomes máis xenéricos, máis amplos. É unha poboación distribuída moi homoxénea en canto ás parroquias, e sobre todo que hai que ver un pouco o percorrido que na historia eses asentamentos tiveron. Exactamente en canto a densidade, volume ou número de topónimos que existan neste concello, non vos sabería dicir exactamente cal é a zona máis densa de topónimos. A forma de sabelo é coller un plano aéreo coa unha cartografía e computar simplemente pola dimensión que ten. Se colledes no proxecto de Toponimia de Galicia, na base de datos de Toponimia de Galicia, aí vos aparecerán. Que ocorre? Que aí están verquidos os que se recolleron. Entón, en que momento tomamos referencia? Ese é outro dato importante. En que momento tomamos referencia? Porque como pode estar afectado o territorio tamén. A cartografía nos vai marcar moito ese número de esa densidade de topónimos. Pero agora, claro, aumentan tamén con novos nomes, deixando atrás outros moitos. É dicir, hai moita toponimia que se perde, que non quedou registrada. Nós, cando empezábamos o proxecto de toponimia, pensábamos en 4 millóns, 5 millóns de topónimos, agora xa estamos pensando en menos da metade, porque se van superpoñendo unha serie de características que van facendo que se perdan eses topónimos. Teríamos que ver, contrastando diferentes cartografías de diferentes épocas e ver, pero o propio terreo xo está dicindo. Falábamos antes da concentración. A concentración se perde, vaise collendo un solo. Se collemos esa cartografía, nós nos decatamos, cando recollemos información, de que faltaban moitísimos topónimos. Despois veo tamén o tema do catastro. E o catastro viñeron persoas de fora a recoller esos datos e identificar eses lugares. E facían deturpacións deses nomes. Moitos tamén terminaron por desaparecer. Entón, creo que unha visión sería coller casi que parroquia por parroquia e ver que parroquia ten unha maior densidade de topónimos. Pero se collemos a altura, nos poñemos en San Marcos, no alto de San Marcos, e miramos para o val, e se cada parcela ten o seu nome, pois podemos ver esa densidade. E aparte, os nomes dos asentamentos, porque é un lugar referente pola altura, onde estamos vendo as aldeas, os lugares e os terreos. E vemos tamén, colateralmente, a situación dos nomes do monte. O territorio, en teoría, está todo marcado. Donde hai máis elementos puntuais? Donde hai máis? Pois donde hai un petrógrafo, donde hai un castro, donde hai unha fonte, donde hai un muiño, donde hai... Pero creo que máis ou menos a repartición pode ser máis ou menos homoxénea nese sentido. E sobre todo pensando nunha época que cada parte do terreo, que é o que nos caracteriza aos galegos fronte a outros lugares, é a denominación, a identificación, ou bautizamos cada leira, cada pedra,
entonces pois aí habría que facer ese inquérito, non? Esa estatística despois para dicir, hai máis na parroquia de Ames ou hai máis na parroquia de Covas ou hai máis na parroquia de... non? Sí, tamén temos outra pregunta que é en que época se crearon máis topónimos. Bueno, na época que máis topónimos se crearon foi sobre todo a partir da época na transformación que houve na incorporación da lingua do galego como lingua xa de seu, pois aparecen muitísimos nomes relacionados co medio no que viven eses asentamentos. Hai un boom, non? Digamos, unha explosión de identificación polo traballo agrícola, polo modus de vida, polo modus vivendi, non? Pola forma de vida no territorio, pero é certo que unha porcentaxe moi alta de topónimos se conservan das épocas anteriores. É dicir, sobre todo a orografía, montes, ríos, todo o que ten que ver coa sinuosidade do terreo, co propio terreo, son moi antigos. A maioría do léxico que temos na toponimia procede do latín, non? Entón estamos falando da pervivencia, por exemplo, de épocas anteriores aos romanos, estamos falando de como se conservan, os propios romanos conservan ou modifican algún caso, pero posteriormente tamén a incorporación de xermánicos que son menos ou dos árabes. Para darche unha idea, ou para darvos unha idea desas incorporacións, unha palabra que é moi identificada con nós, que se identifica moito con nós, que é a palabra aldea, é unha palabra de orixe árabe, pero é unha palabra que non se incorpora ao uso, está asentada para definir o territorio ata o século XIII, non? Podíamos pensar, non, os árabes estiveron aquí no 8 e depois empezaron a acusarlos, a consideralos un inimigo, un infiel e todo ese tipo de cousas, e había que votarlos. Bueno, os testemunhos están aí, é dicir, temos unha toponimia nunha porcentaxe altísima que ven do latín, no paso do latín vulgar ao galego, os nomes do léxico común do galego que temos hoxe nos dicionarios son basicamente de orixe latina, pero moitas desas palabras que se transforman ou que se recollen a través do latín teñen unha raíz, un radical xa anterior da época romana, ou que son prerromanos, ou como dicíamos antes, facendo esa valoración xeral o que chamamos como celtas, máis no sentido de apropiarnos un pouco do concepto do que Galicia e as terras relacionadas coa cultura castrexa, coa cultura megalítica, neste territorio e con outras comunidades semellantes. Pero eso sí, e claro, nacen moitísimas palabras do léxico común fundamentalmente disso. A partir de aí xa temos esa lengua en uso difundíndoa de xeración en xeración. Non sei se queredes aclarar alguna outra cousa. Non, con isto xa estaría. Moitas grazas pola túa presenza aquí e por esta charla.